Vale, es importante el tema, es lo más urgente. Sí, vamos a hacerlo hoy. Es cierto, ¿no? A mí esta carta ya me sirve. Sí. Me la has Pues enviado. ya la tenéis, o sea, La tenemos por enviar. Ahora la cuestión es que valores completar. No sé si además es que igual pues le te mandamos, esta lo tarde. que bueno, habrá que hacer esta carta, enviarla, es que claro, yo te la ¿Nos la enviaré envías? por mail. Sí, poner. Reuniones, fechas, todo. Sí, sí, esta tarde estamos trabajando conjuntamente, gobierno y sindicatos. No hay ninguna duda que estamos, si no. Vosotros sois... Hoxe, na reunión que mantivemos co máximo responsable do Grupo Liberty, constatamos que hai unha solución para Alcoa, hai unha solución posible, hai unha solución industrial, un plan industrial que permitiría darlle continuidade á planta de San Cibrao e, polo tanto, darlle continuidade aos 1000 empregos que están nestes momentos dependendo dunha decisión política por parte do Goberno e dunha decisión empresarial tamén por parte da Alcoa. E por iso, nestes momentos, o que lle trasladamos tanto ao Goberno como a Alcoa é que se sumen á senda do acordo e que se sumen para dar unha solución concreta á situación da planta de San Cibrao. O Goberno o que lle pedimos é que convoque de forma inmediata a mesa multilateral para poder constatar as necesidades que ten este plan industrial. Son necesidades vinculadas ao marco enerxético e, polo tanto, vamos a precisar un compromiso efectivo por parte do Goberno co marco eléctrico que debe de permitir darlle viabilidade a este plan industrial. En segundo lugar, o que lle pedimos a Alcoa é que retire o ERE e que, polo tanto, poda dar tempo para constatar e para poder hacer efectiva esta operación de compra-venda onde hai unha realidade, unha nova realidade que xa temos constatado e por iso volveremos a facer unha advertencia a Alcoa para que, a luz da información e do plan industrial que nos ten trasladado Liberty, se poda retirar este ERE e, polo tanto, Alcoa poda avenirse a unha solución ordenada e unha solución industrial que garanta o mantemento do emprego.